Limia. E teño ali unha marina, a mí gustame moito das marinas, a miña neta chamase Marina. E bueno, e a mí gustame moito o mar, a miña muller é da Costa da Morte e estamos sempre rodeados por mar. E entonces, pois, aí hai, por exemplo, un tríptico de unha marina con 3 cuadros distintos, pero que teñen un marco común do horizonte, do mar e as montañas de fondo, e 3 actividades distintas. Pois aí se ven unhas mariscadoras, logo despois se ven unhas mulleres esperando que cheguen os mariñeiros para meter o pescado e os instrumentos que se utilizan no mar, non? ¿Qué tal, Emilio? ¿Cómo titulamos esta exposición? Pues bueno, esta exposición titúlase Miscelánea de Pinceladas. É a miña primeira exposición e, bueno, espero que aquí, como dice o título da exposición, Miscelánea, hai de óleo e acuarela. Bueno, pois hai unha serie de obras distintas. Posiblemente a xente non vai a encontrar unha continuidade, cada cuadro é unha cousa distinta, espero que encontren unha satisfacción, unha emoción ao mirar cada unha delas. E eu, en fin, son autodidacta e fixen unha serie de composicións, algunhas son versionadas de algunha obra xa un pouco reconocida, pero lle din a miña propia pincelada, e isto é o que lle presento un pouco para compartir coas amigos, cos conocidos e con aquela xente que queira vir a ver e que lle guste a pintura, que lle guste as artes plásticas e a cultura. Aquí teño que agradecer tamén ao Liceo que me haya prestado este marco cultural tan importante e, bueno, tardei moito tempo en facer unha exposición e hoxe estou aquí. Animáronme compañeiros, animáronme xente que conocía esta faceta, que é unha faceta desconocida que fai xa máis de 20 anos que iniciei e que compatibilicei un pouco con a miña profesión e con cargos públicos, pero nunca deixei a paleta e seguín, bueno, isto por exemplo que estamos vendo aquí. Son moi diferentes, Isto é unha ilustración. O que ti nos decías, son cousas moi distintas unhas de outras. E isto que se pode ver aí é unha acuarela que son as ilustracións que fixemos o 25 de noviembre para o libro Vivas para contarlo e que, bueno, resultou moi ben. E, bueno, o demais este é un espantapáxaro. Bueno, o espantapáxaro non podía faltar. E aquí hai motivos de carnaval. Bueno, vindo de Verín, direiche, non? Alcalde de Verín, fuches, non? E, bueno, isto é o que temos aquí para que a xente disfrute dele. Bueno, sei que había unha faceta oculta, decíame un amigo teu, tiña aí un segredo guardado, non? Sí. E, bueno, a min isto me significa moitísimo porque é algo que vivo e que xa fai moito tempo que tiña dentro, empecé, e unha cousa que empezou como curiosidade convertiuse agora en unha necesidade. É que as artes teñen eso, verdad, Emilio? E, bueno, os primeiros pasos, pues, bueno, foi un contacto para ver como realmente isto iba a continuar ou non, e ao final, pois, bueno, é o que teño aquí, algo que forman parte de min. A Galicia profunda, querido. Aí se nos queda a todos esa esencia, verdad? Isto é un motivo de rural, de campo e tal, aquel soto de castaños. Pero tes tamén marinas, tes, a verdade, é moi variado. Por eso decía que cada vez que inicio un cuadro determinado ou un tema pode ser
Bueno, as marinas é unha técnica que empecé a utilizar nestes últimos 5 anos e, bueno, e agora aquí... Aquí, bueno, este mar ten moita forza tamén, que bonito. En fin, a mí as marinas gustan moito. A mí tamén. E, bueno, eu estou casado con unha muller da Costa da Morte e, polo tanto, pois casi tamén é... E estate entrevistando unha marina, co cal estás acorralado, querido. E a miña neta tamén é marina. Ui, que ben! E entonces, sí é un tema que... Recurrente, ¿no? É recurrente, pero bueno, moi bonito. Xa en acuarela. Moi bonito, manexa lo precioso. Te recordaba un pouco a Sorolla, non sei por qué, non sei por qué, pero aínda que non é a ver esas cores. Non, as miñas pinceladas en este caso son moi soltas. Sí, pero desde afuera non sei por qué me recordaba ese ambiente. A veces son... A ese branco, sí. Tes algún pintor de referencia, Emilio? Bueno, eu a Sorolla. Que me dis? De verdade, non mo dis por decir? No. É que o mirei e un Sorolla. Recordaches má Sorolla. E as pinceladas por aí. De verdade que sí, a luz esta que tratas de... A ver, con todas as diferencias, pero... Bueno. E un neófito en esto. Estásme dicindo que é a tua primeira expo, isto, Sí. Pero bueno, os blancos xa che gusta manexalos, Sí, iso é o Castelo de Monterrey e Atalaña. Ajá. Sobre o valle de Monterrey en un mar de niebla e que trasladei a unha acuarela. Que bonito. Bueno, aquelo é a ponte de Gariz, Ajá. en acuarela, Sí. que é bastante ben. Sí. Aquí, bueno, é un papel moi conseguido, non é deste gramaje en realidad, pero é o único que teño máis fino. Bueno, que sí, que temos aquí moito que disfrutar no noso queridísimo liceo. Temos que vir, bueno, aquí, home, con esta chica recibíndonos. Estos son todos soles. Maravilloso, bueno. Sí, un cuadro que ten un secreto. Ai, que ben. Sí, un secreto porque non se ve, pero está o nombre de toda a miña familia, fillos e as miñas muller e todo aí, e se pode ver. Ana, Lidia e todo. Sí, Jorge, Lidia González, sí señor, pero bueno, xa nos dixeches o segredo. Bueno, non quero roubarche máis tempo, agradezoche moitísimo que estiveses connosco, con este canal, que xa é o teu a partir de agora. Vale, Emilio? Moitas grazas. É unha verdadeira gratitud, te dar gracias por facer a túa primeira exposición aquí no Liceo. Eu sei que eres un bo médico, sei que eres unha boa persona e supoño que sabes tamén un poquito. Moitas gracias. No Liceo temos unha ou dúas sorpresas, igual máis. Oxe, joder, menos mal que estamos con un... Non gravedes, por favor. Menos mal que estamos con un pediatra porque hoxe vamos a asistir a un nacimento. Hoxe nace un artista. Para os demais. Bueno, pero máis cousas. A introducción que fixo moi... son médicos e tal, pero a Emilio ten amigos en todos os ámbitos de todos os sentidos e todos os pareceres. E temos aquí unha sorpresa, unha dun amigo del que naceu nesa terra que fixo famosa Frank Sinatra, todos conocedes, que lle dedicou unha canción que dice Berín de Berín, augas minerais. Bueno, pois mandoulle un poema personalizado Antonino Nieto Rodríguez, que vai ler outro músico, outro compañeiro da directiva do Liceo, José Luis Fernández Carnicero, por favor. A min que me colleu a Antón e dixeme, tes que ler. Esperemos que vos hai isto. Del barro aquí, el remo de la creación. Del olvido aquí, la carne de la memoria. Del grito aquí, la espada del quiero. Respiramos, bendecimos el claustro de lo imposible masticando del polvo, el salón de lo invisible.
rastros, rostros, vísceras del corazón que amamanta la alegría. A ti, Emilio González Afonso, al vientre de la tumba, en el ritual de la eternidad. Antonino Nieto Rodríguez, 16 del 12 de 2024.